Despois das dúas últimas derrotas, o Obradoiro está nun momento no que podemos dicir iso de que nin antes eran tan bons nin agora tan malos. O equipo está tranquilo, traballando para volver á senda das vitorias, así o confirmaba esta mañá o adestrador Moncho Fernández. O sábado reciben no Multiusos de Sar o Montakit Fuenlabrada. No que vai de campeonato, o Río Natura Monbus Obradoiro leva tres vitorias e tres derrotas. As dúas últimas no multiusos fronte ao Iberostar Tenerife e na cancha do Valencia Basket. Lonxe de que se acenda ningunha alarma, o equipo está traballando con normalidade e tratando de coller experiencia. Cuando pierdes nunca estás contento, ¿no? Cuando pierdes dos seguidos, pues menos todavía, pero nada especialmente grave, ni por arriba ni por abajo. Normal, bien, bien, bien. Es un equipo alegre, la verdad que no estamos tan contentos como hace 3 semanas, lógicamente, pero no estamos deprimidos. Somos el equipo que menos experiencia tiene toda la liga. O sea, si tú sumas los partidos ACB que han jugado los miembros de cada equipo, nosotros somos el que menos experiencia tiene. Tamén se pronunciou Moncho Fernández sobre os comentarios que xiran arredor do estado de forma de Alberto Corbacho, que últimamente non está a ter a puntería a que a afección está acostumada. O técnico non quere que se lle dea máis importancia da que ten. Lo que me preocuparía es que no tirase cuando esté solo. Eso sí que me preocuparía. Y no quiero que se preocupe él, porque yo creo que se está preocupando demasiado, porque los compañeros, el cuerpo técnico y todos confiamos en él con los ojos cerrados. Y cuando vuelva a tener tres para tirar, pues que tire a las cuatro, por supuesto, por supuesto. O rival do sábado no multiusos de Sar é o Montakit Fuenlabrada, que só leva unha vitoria, pero que ven de plantarlle cara na última xornada ao Real Madrid. Nosotros no necesitamos que nos alerte, ¿no? De Beiron, de Panko, de toda esta gente, ¿no? No lo necesitamos, ya sabemos quiénes son, ¿no? Y es que además, al margen de eso, si no fuera Fuenlabrada, cualquier otro del que estuviésemos hablando en cualquier rueda de prensa, es que nosotros para ganar un partido en la Liga Endesa tenemos que estar muy bien siempre y tenemos que estar intensos. Nosotros, ¿quiénes somos para despreciar o minusvalorar o? Yo creo que en eso, aunque seamos poco expertos, como os decía antes, en eso sí que somos respetuosos. O único xogador do plantel que presenta problemas esta semana é Chagoyen por unha doenza no nocello, mentres que Haris Giannopoulos estáse a topar mellor nos últimos días. E o sábado tamén ten partido o Santiago Futsal e tamén vai na busca dunha vitoria despois das últimas derrotas. Os de Santi Valladares visitan a pista do Jumilla. O adestrador cree que as cousas se están a facer ben, aínda que non se reflictan nos resultados. O rival do Santiago Futsal o próximo sábado, Montesinos Jumilla, atópase en postos de descenso, pero só a tres puntos dos santiagueses. O equipo afronta esta xornada con confianza en sí mesmo despois de dúas derrotas consecutivas no multiusos de Sar ante Rivera Navarra e Inter Movistar, e que di o adestrador, co esforzo nos partidos e o bo traballo nos adestramentos, todo chegará. El equipo está bien. Sí es cierto que el otro día, después del gran esfuerzo que haces contra Inter, pues te quedas con un mal sabor de boca, pero ya en el momento cogí a los chavales y le dije que tienen que estar muy contentos de lo que habían hecho, fastidiados, pero contentos porque el esfuerzo que hicieron fue enorme, y ya no solo en el partido de Inter, ¿no? Y cuanto mejor sean los entrenamientos, yo creo que este equipo, y de hecho lo está demostrando, ha crecido enormemente. No solamente llega con hacer las cosas bien, hay que sacar puntos, ¿no? Pero yo creo que van a llegar, van a llegar. O que espera Santi Valladares é estar máis acertados fronte ao Montesinos Jumilla, un equipo cun perfil, sinala o técnico, parecido ao do Santiago Futsal. Pero en su casa Jumilla es un rival muy complicado. No le están saliendo las cosas bien como el año pasado, pero en su casa la afición aprieta mucho, una cancha pequeña. Ellos, la afición en su casa es como si fuera uno más jugando, ¿eh? Y nunca mejor dicho para el caso de Jumilla. Perfil de equipo parecido al nuestro, fichajes que vienen de divisiones inferiores, pero de muchísima calidad, y después pues tienen dos argentinos también internacionales. Menos Lucho, todos os xogadores están dispoñibles e a un bo nivel, por iso o adestrador non dubidou en afirmar que as convocatorias se fan difíciles. Bo sinal para Santi Valladares. Máis deportes, este domingo os amantes da bicicleta teñen unha cita na Granxa do Xesto e que se celebra a 14ª edición do Trofeo Cidade de Santiago de Ciclocross. A falda do Monte Pedroso na Granxa do Xesto é o lugar escollido polo Club Ciclista Muebles Compostela para organizar o Trofeo Cidade de Santiago de Ciclocross, no que está previsto que participen 200 ciclistas. Serán case 3 quilómetros de proba, cunha dificultade media alta, que se dividirá en tres saídas. Trátase da quinta actividade que se celebra este ano e que está enmarcada no convenio entre o Concello e o Club Ciclista. Os organizadores animan a todos os composteláns a achegarse o domingo a ver esta competición pola espectacularidade da mesma. Ademais, é o único trofeo válido para o ranking de ciclocross nacional. Esta é unha carreira que está inscrita dentro do calendario nacional, do calendario da Federación Española de Ciclismo. É unha prueba valadeira para o ranking de ciclocross. Bueno, é unha prueba que nos contamos con presencia, ou esperamos a presencia de moitísima xente, posto que non hai ningunha proba nin no calendario nacional nin no calendario gallego. Entonces, sobre todo, xente do norte de España, norte de Portugal, Castela León, e, por suposto, todos os galegos.